cousas guais. Temos campo para xogar, temos erva natural. Hai recreos moi curtiños, 100 minutos de lecer. Nos recreos disfrutamos e nas clases traballamos. Como mola a nosa escola. Como mola a nosa escola. Somos poucos, somos poucas e loitamos para ser máis. A bravura que sentimos non rematará xamais. Temos moita enerxía e xa non imos parar. Como xira Tarazana desta escola especial. Como mola a nosa escola. Como mola a nosa escola. A escola de Luintra é un espazo popular. O epicentro do meu mundo, terremoto provincial. Rodeada de montañas, entre os ríos e o Miño. Coa forza da corrente, inventamos o camiño. Como